Somos un grupo de primeiro C, do IES Carlos Casares, e hoxe imos vos representar unha obra do Pergamiño Vindel feito por Martín Cortes. Espero que vos guste. Ora, eu son un pergamiño. Chámame Vindel. Sabedes o que é un pergamiño? Da pel dun animal como a vaca. Hoxe vou vos representar a miña historia. Hai moito tempo, un home chamado Martín Codas escribiu sobre min estes poemas. Conta unha fermosa historia de amor en verso. A moza espera a chegada de Martín Codas, que está a servir o rei. Participaba na guerra. Como podedes ver, toda a historia está escrita en verso. En realidade, son cancións que podemos cantar entre todos. Imos por las ensinar. Un, dos, tres. Mía. Agora, unha vez rematada a historia, imos nos presentar.